Trátase dunha das citas deportivas máis importantes das que se celebran no concello e das que tamén se senten máis orgullosos. Xa van varias edicións que se organizan deste evento, xa é un evento consolidado no concello, xa a xente xa o espera dun ano para outro. Para nós é unha honra poder organizalo, é un grandísimo esforzo para un concello como Lousame, cos recursos limitados que temos, organizalo, pero vista a resposta que se obtén da xente, o número de participantes e o feedback que nos transmiten, pois é unha motivación facelo ano tras ano e é unha mostra máis de aposta polo deporte que queremos seguir mantendo no concello ano tras ano e que esperamos que no futuro siga mellorando. A proba terá lugar o domingo 31 de decembro. Como en edicións anteriores, o trail dividirase en dúas modalidades, un trail longo de 25 km, máis exixente, e un trail curto, cunha distancia de 16. Os dous terán como punto de saída e de chegada o pabillón municipal Pilar Barreiro Senra. A principal novidade deste ano será o cambio de percorrido. Este ano o 80% do recorrido é inédito, vamos a subir ao Pico Muralla, pola vertiente Lousamiá. Terá un desnivel positivo de 1.150 metros positivos e 1.150 metros negativos. Saída tamén desde o Polideportivo Municipal Pilar Barreiro e a chegada tamén será ao Polideportivo Municipal. Constará de dous habituallamientos líquidos e sólidos, un será no Chan da Mina, en San Fins, que volvemos outra vez a pasar por ese entorno que queremos potenciar tamén desde o Concello por o tema do interés que ten a nivel museístico e paisaxístico. Unha semana antes, o sábado 23 de decembro, desenvolverase tamén o Peque Trail, dirixido a nenos con idades comprendidas entre os 5 e os 16 anos, cun percorrido adaptado a eles. Tamén se aproveitou o acto para presentar unha nova edición da Andaina Solidaria Belén de Cumes, que terá lugar o sábado 13 de xaneiro, con saída ás 10 da mañá dende a praza do Concello. O prezo da inscripción para o que é a Andaina do Belén de Cumes vai ser donado íntegramente a unha obra benéfica de pediatría do CHUS, do Clínico de Santiago. Dende a organización quixeron agradecer tamén a colaboración do equipo de voluntarios que sempre axuda coa proba, así como tamén coas distintas empresas colaboradoras, xa que sen a súa axuda sería imposible poder celebrar ningún destes tres eventos. As inscricións nas tres probas xa están abertas, podéndose realizar a través da web de M Sports.